para mí Javier Dorado é un auténtico emprendedor, unha persona que admiro desde hai moitos anos. Sobre todo cando unha vez vendo un artigo en Libertad Digital, era sospechoso de ser de extrema esquerda, un filo comunista, non? Vin que un xoven de afeto a 19 anos, non me acordo, que acababa de entrar de asesor na Consellería de Economía, cando ainda non tiña ni cursada unha asignatura de economía na súa propia carreira, non? Algo sorprendente e algo que verdadeiramente é digno dun grande emprendedor, e daí a miña admiración, non? Por lo tanto, eu creo que é a persona máis acaída para facer este tipo de defensa. Home, eu creo que estamos perdendo un gran valor neste país, a que o que faría no seu caso sería dar conferencias para os xóvenes galegos para que, oi, puidesen aprender desta grande cultura emprendedora que está nas entrañas do que este diputado que eu admiro e así o teño manifestado en varias ocasións. Sin embargo, eu cando lín isto pensaba que íbamos a falar de educación, porque do que se trata é de meter o que se suele falar, non? Da capacidade de emprendedor entre os estudiantes, etc. E isto a mí me leva a que tipo de personas queremos, non? A través da educación, para que queremos que sirva, ou ben para enseñarle a asumir riscos, que non sei que significa, non sei se os queremos levar o bingo para ver se poden aprender algo, o casino, xa que está bastante relacionado coas finanzas a nivel internacional, ou simplemente ter relacións sexuais sin ningún tipo de protección, non sei que o que se lle quere enseñar aos alumnos. Sin embargo, a mí cando se fala de educación, que verdadeiramente me preocupa, e do que realmente deberíamos estar falando aquí, de que temos nenos xordos, por exemplo, do noso país, que non teñen intérpretes e, polo tanto, non poden asistir adecuadamente ás súas clases, nenos con necesidades especiais sin acompañantes en momentos importantes durante a hora do día, colexios sin plazas de comedores para todos os nenos, profesores que imparten asignaturas para as que non están capacitados, etc. Non? Ao fin e ao cabo, aquí do que se trata, e neste sentido, Alonce xa o apuntaba, non? De que tipo de sociedade queremos. Eu quero unha sociedade onde a xente aprenda a pensar por sí mismo. Eu quero que a xente non se lle metamos coñecementos en dogmas na cabeza, sino que todos aprendamos a pensar por nos mismos e chegaremos a distintas conclusións. Nos poderemos chegar a unhas ou a outras. Tamén me gustaría que se lle enseñara aos nenos a valorar as opinións das demais personas e ser receptivos, porque así se contribuye a que todos melloremos como personas e melloremos os nosos coñecementos, incluso que podamos modificar as premisas tanto personais como ideolóxicas, como sociais, etc. Esta iniciativa, vendo que está pasando os gravísimos problemas que existen a nivel xeral, pois para nós non ten sentido ningún, e máis, vai na liña de crear robots, máquinas para o traballo e non formar persoas con capacidade de discernir eles mismos aquelo que consideran máis acaído, e, polo tanto, nos vamos a apoiar esta iniciativa porque nos parece absolutamente irrelevante e que non vai a favor do que realmente necesita educación pública, que ter capacidades para formar ciudadanos libres con capacidade de pensar por sí mismos. Máis nada, non é.